Un espazo intermodal unirá as estacións de tren e autobús en Pontevedra. Esta é a aposta do novo proxecto para a cidade que hoxe cobrou pulo tras a asinatura do convenio entre a Xunta e o Concello capitalino, que teñen o compromiso de consensuar os traballos. Unha infraestructura, unha intermodal eficiente e que facilite, sobre todo, os desplazamentos dun modo áxil e seguro, polo tanto, creando un verdadeiro o centro de transportes e tamén contribuir á facer cidade aquí en Pontevedra. Ambas terminais estarán unidas por un itinerario peonil a pé de rúa protexido por unha pérgola. A actuación contempla tamén a reordenación da zona actual de aparcadoiro fronte á estación de autobuses, que incluirá unha parada de taxis e un espazo para parar diante e deixar ou recoller pasaxeiros. Suprimirase ademais a actual saída que se trasladará a Josefina Arruti. Coas últimas actuacións que se fixeron tamén en colaboración co Ministerio de Fomento, consideramos que era necesario tamén remodelar os accesos por autobús á estación, facilitando o acceso sin interferir, digamos, no centro da cidade e mellorar tamén os tráficos peonís entre a estación de autobuses e a estación do tren, non? No marco deste proxecto, a Xunta inclúe tamén 1,5 millóns de euros para a reforma da estación de autobuses, unha intervención que renovaría a fachada e a cuberta, reordenaría espazos e melloraría sistemas eléctricos, iluminación e mobiliario. Eu quero agradecer o nome da Xunta de Galicia ao Concello de Pontevedra pois esa vontade de diálogo e esa facilidade para chegar a este tipo de acordos. Noutros sitios deciden que a política de confrontación coa Xunta de Galicia é a que hai que levar e ao final o resultado é que moitas cousas que se podían levar a cabo non se poden levar a cabo. A actuación contará cun investimento de 4 millóns de euros, un deles sairá das arcas municipais. A intención é que a obra estea contratada no segundo semestre de 2018, cun prazo de execución aproximado de 12 meses. Entra dentro do modelo de cidade que nós estamos defendendo e é un avance importante e, polo tanto, eu espero seguir nesta línea de traballo colaborando coa Xunta de Galicia en outros proxectos que están en marcha. Rueda destacou que, ademais da estación intermodal, a Xunta tamén investiu cartos na capital para a ampliación de Montecelo, a reforma do antigo edificio administrativo de Benito Corval, a variante de Alba e o novo edificio xudicial de A Parda.